La portavoz del BNG, Ana Pontón, ha asegurado esta mañana, a raíz de los sucesivos vertidos detectados en el río Barbaña, que la Confederación Hidrográfica Miño-Sil no es un instrumento válido para garantizar el buen estado de los ríos, por lo que su partido exige responsabilidades políticas y que la gestión de estos mismos se realice desde Galicia. Ten, porque estamos vendo como non ten ningún sentido que os ríos que circulan por o noso país non sexan xestionados desde Galiza, e isto pois o que vén é a demostrarnos cun exemplo pois moi práctico como esa teoría de que vivimos no país máis descentralizado no mundo pois non deixa de ser unha quimera, porque realmente vemos como os nosos ríos e ademais están mal xestionados, non nos gobernamos desde Galiza, sino que siguen tendo as competencias no Estado. Además, en alusión al juicio celebrado la pasada semana por el vertido que en 2009 causó la muerte a 17.000 peces en el río Barbaña, el portavoz local del BNG, Luis Seara, se ha congratulado de que sea la primera vez que un delito medioambiental llegue a juicio. Ambos recordaron que no se trata de una situación puntual, sino de una contaminación continuada de la que no se tienen responsables efectivos. Porque é a primeira vez que existe un proceso destas características, pero absolutamente insatisfactorio, porque ao final a quen se xulga son a unhos traballadores da concesionaria da depuradora de San Cibrao, pero non sabemos absolutamente nada dos verdadeiros responsables.